Joder, aplauso de ese, ¿eh? Un, dos, tres. Hola, chuses. Hoy estoy aquí con el señor de la buena villa. O Wede, por ahí. O Xavier Arroaz. No, o Francisco Cetáceo. ¿Cómo es? ¿Cómo es? Por ahí, sí. Javier Valé, Javier, Francisco, Javier Breval. ¿Qué te parece que o teu apelido sexa así o animal máis explotado na literatura gallega e así? Ah, eu, atopísimo. Tanto top. A historia do noso país, as baleas estiveron presentes. Sí, vale, moito. Hai un montón de libros que referencian o das baleas. A caza das baleas foi super importante. Temos a coordinadora para o estudo de mamíferos mariños, que é CEGMA, que creo que leva máis de 20 anos, e ten un traballo estupendo. Entón, eu atope con todo o que teña que ver con balea. Aquí ven xente creadora desas. Ti que faz así? Que creas algo desos? Ah, non sei, hombre. Creador igual é unha palabra moi, moi grande. Intento, pois, divulgar ciencia a través das redes sociais nunha conta que se chama Moléculas en Galego, que... Levo a ti? Sí, sí. Oh, nunca bueno, levo a eu coa axuda da miña compañeira Bea, que digamos que eu son as moléculas e leo o galego, porque a calidade lingüística ten que ver con ela que é traductora e correctora, entón. El gallego é difícil e entón para escribirlo é mellor tener ese alguén que sepa, porque aparte están a cambiarlo todo o día e entón non hai... A ver, por que comezacheslo as moléculas eses en gallego e como se te ocorreu tan ingenioso o nome? A ver, pois, sí, a ver, o naming non é o máis original, a verdade. O que pasa é que na época na que se creou, que xa hai case 3 anos, eran moléculas, estaban en galego, que era o que quería resaltar, porque entendía que había unha eiva de contidos de ciencia na nosa lingua, nas redes sociais, e claro... Estabas no certo, eh? Sí, e seguimos estando nesa tesitura. O que pretendo con esta conta, divulgar a química, en concreto, que podemos atopar no noso día a día, que moitas veces, pois, descoñecemos. Que podemos atopar, pois, na roupa, nos libros, na comida... Nos mesmos estamos formados de química. De verdad? Sen oxíxeno probablemente non estaríamos aquí. O oxíxeno ata onde eu sei é química. Xa, pode ser. Agora tes un novo bolo deses, Carraíña Vermella. Concienciadas. É dicir que me costou moito entender así o pan, o chiste así. Así, e xa sacaste o primeiro capítulo así en formato vídeo de sobre 5 minutos por aí, máis ou menos. Sí, bueno, pois sí, a ver, a idea é que haxa uns contidos de ciencia nun xornal xeralista, neste caso, como é Praza Pública. Presentámoslle o proxecto, neste caso o seu director, a David Lombao. Teñen un compromiso claro cos contidos científicos e pareceme unha aposta, pois, boa, porque non hai case contidos de ciencia, pois, quitando xente que está facendo moitas cousas a nivel vontade propia, como pode ser Xacobo de Toro, no Xeoclip, e nos entendíamos que tiñamos que ter, pois iso, nun xornal como Praza Pública, ese espazo que podía crear unha certa comunidade de persoas que ao principio igual non teñen interese ningún na ciencia, e normalizar, por suposto, o galego na ciencia, que é unha das nosas intencións principais. Sí, a ver, a idea, o que che digo, ao principio falamos Iria Veiga, que é a miña compañeira neste caso nos vídeos, que é médica e psiquiatra, que ten un blog que recomendo, que se chama espello.gal. Os dous tiñamos a inquietude de facer algo audiovisual, pero ningún quería facelo a nivel individual, porque nos daba un pouco de reparo. E despois, co soporte de ter un xornal digital como é Praza Pública, pensamos que lle dá, pois, vamos, a seriedade. Marca paraugas. Exacto. A ver, tamén estuveches así no LG por 15S e tamén nos encontros de normalización desas. Que tal foi así a túa experiencia? Se falastes moito, que falastes? Pois, a ver, primeiro no LG por 15, que é un evento xenial que recomendo a todo mundo, que penso que debería haber xa non só unha vez o ano, senón que oxalá existira, pois, con maior periodicidade, e que, por certo, que se recomendei a ti como unha das persoas que ten que falar na edición de 2009. Jois, pero bueno, non van chavar, porque vou facer nada. Nada. Eu recomendei a Roberto Vilar, a ver se o chaman. Ah, esa é boa. Eu a Eva Iglesias tamén a recomendei. Jois. E despois nos encontros de normalización lingüística, que estaban dedicados este ano a divulgación científica,
Pois coido que se sacaron unhas conclusións moi, moi interesantes. En galego estáse facendo divulgación científica moi pouca e a base de voluntarismo. Hai canles de moita calidade, como poden ser, por exemplo, o Seo Clip de Xacobo de Toro e Adela Otero, programas como o programa da Radio Galega de Efervesciencia, que leva máis dunha década falando de ciencia en galego. Ninguén ve unha vía aí aberta a que non se están facendo cousas en galego e podes ter un público. Se triunfan as moléculas en galego é porque están cubrindo algo que a xente lle interesa e que, claro, ninguén o fai. Que calquera o pode facer. O que pasa é que eu, por exemplo, non teño con quen medirme. Se fixera isto en castelán, tería un montón de contas que xa están facendo o mismo e a miña conta non tería ningún éxito. Entón, son cousas que igual a xente debería empezar a pensar aparte. E para pensar en gallego, ti és o referente. Exacto. Eres a puta hostia. Eu son o mellor blogueiro en gallego que existe de ciencia, porque son o único tamén. E tamén, como en moitas outras cousas, o apoio institucional é ínfimo cando non existe. Nun país no que hai un decreto do plurilingüismo que impide nas aulas de secundaria que haxa clases de matemáticas, de física e química, de tecnoloxía en galego, o cal é gravísimo. Entón, bueno, unha das conclusións que saíron neses encontros, coido que moi positivamente foi esa. Non estupen, que tú men tamén quería falar e así. Pero un ben menos interesante. No, te gustaba guai. Ademais, estive hecho con David Suárez, non? Andaba por ali, pero non foi unha súa choia, en plan de basquicio. Non hizo chistes de... Dios, claro, é que aparte que eso, é que non ten sentido, porque en plan, estaba pensando, bueno, a ver, en plan, como tal de traballo, pero son en plan un pouco heavy, pero bueno, a ver, é que non tiña, é que, Dios, bueno, esto non ten nada que ver co vídeo, pero é como en plan, monta. A puta peña este, en plan, estamos, monta políticamente un momento, en plan, maricóns de merda, retrasados mentales, todas juntas, moto, así políticamente correcto, pero para que políticamente correcto, mira, como fan, ofendiditos. No, como fan eu do puto humor, en plan, fan pero histérico así do humor, me gustan motos humor. Síntome ofendido a nivel personal que esa xente dixa que son humoristas e que fan humor nejo de mierda. Que humor nejo de mierda de que? Non me jodas. É que aparte non teñe sentido, porque, o sea, por tes nivel de edad non te babas ni nada, o sea, non te pasa nada, o sea, non teñe ningún sentido. A ver, que me dix que ten medio parálisis cerebral, en plan, que está así, bueno, vale, pues vale que se babe o algo. É que non teñe sentido, por que me estás contando? Claramente. Pero, bueno, de verdade, non sei. Eu sigoche en Twitter. Dinche follo. Follo, vese. Supoño que se podría considerar casi un histórico do Gali Twitter, ves? Unha vez escoitei esa nomenclatura e quedei así como en plan históricos do Gali Twitter, what the fuck? Pois, bueno, ti tamén és un histórico do Gali Twitter, aprox, máis ou menos. Bueno, todo histórico pode ter Twitter. Como valoras así o Gali Twitter na actualidade? Tens así algún consello para insertarte na subsecta Gali Twitteriana con éxito, así? Bueno, a ver, eu, para empezar, non me considero parte de Gali Twitter, non teño carné, ninguén modelo, porque joder, eu lembro que pues debería empezar a facelos. Xa, a ver, eu sei que hai esa comunidade, o que pasa é que ninguén me dixo que formaba parte, entón non sei nin se sou histórico, nin se son do Gali Twitter, nin nada. Nunca ganaste un show de Gali Twitter, te va. Nin me nominaron nunca. ¿Nin te nominaron? No. O millón mítico este que en plan que xa dan por sentado en plan, bueno, xa non nominará, este niño non nomina. En realidad es que existe unha comunidade de persoas porque chegan retweets de xente e como vas coñecendo. Eu a ti como te coñecín foi iso, alguén que fixo retweets. E consellos, pois non sei, supoño que escribí en galego. Nada máis. Mira, como consello, sí, para presentar o Gali Twitter. Despois se juro que presentará, e logo, ya non podes saber o Gali Twitter ponendo en español. En gallego tamén hablamos español, tamén podes saber o Gali Twitter. No, pero é certo, hai moita xente que se iniciou no mundo galego falante a través das redes. O ano pasado, houve un montón de contas que decían o seu objetivo de 2019 era
falar en galego ou falar máis en galego ou utilizar máis o galego. Eu, por exemplo, non tive esa oportunidade de na red. Nos meus tempos non había Twitter. Bueno, que cando empecé a falar galego non existía. Pois, eu tampouco, puta vida. Precisa falar galego de claro, red. Non, este gato non había Twitter. Claro, pois iso, penso que é unha boa forma de iniciarse no mundo galego falante, que, a ver, hai de todo, pero hai contas moi interesantes. Está a túa e está a miña. Bueno, interesante. Debemos fundar un galitwitter para prescindirnos, que hai moito da cultura galega. Que hai moitos galitwitteros que se ponen a exponer en español cosas e en outros idiomas e eu así non entendo. Tú en gallego, galenasis, o sea, non nada. Estou sangrando aquí. Pupas. Ah! Bueno, ciencia, sí. Esta ciencia. É química. Sí. Ah, según teño entendido, ti non és un paleofalante deses. Tía, unha vez fuches un neofalante. Un paleofalante. Que, por certo, está moi graxoso ser neofalante cando levas 2 meses falando gallego, pero cando levas 27 anos falando gallego, pois como excusa ser neofalante, poñemos os pronomes, eso non é unha excusa. Eu quero ser un puto bajo, non queres aprender gallego, pero bueno. Como foi a túa traumática e discriminatoria transición lingüística e como afrontaches e así? Non foi traumática? Moi non deixe quedar mal. Non moi traumática non foi, a verdade. Si é certo que máis ben tiven que adaptarme eu a miña decisión de falar en galego 24/7, ao principio, pois, podía chocar, pero ninguén me dixo a estupidez de antes non hablabas gallego e agora porque lo hablas e esas cousas, non? Pero sí que moitas veces pois tiña que pensar, na miña cabeza iba a mercar o pan e as veces iba dicindo, a ver, como teño que preguntar? Pero pan comprar, A mí o que me sirviu empezar a falar galego foi darme conta da realidade lingüística do noso país, que a discriminación que existe cara ao galego, que casi non hai películas en galego. A nivel cultural, casi non hai nada do que gozar. Todo o que podemos atopar está en castelán. Incluso a túa relación coa administración, a non ser que o poidas exixir ti, sempre vai ser en castelán. Entón, foi unha forma de darme conta da necesidade de falar galego. Non só porque ti queres falar galego, sino... Visibilizar a túa existencia. Exacto. Un amigo, este, en plan, que di... Ai, a mí si me vienen a hablar castellano, non hablo castellano. A mí si hablan castellano, de respeto. É como en plan, a ver, si o 97% que xente que te relacionas fala español, e che fala español primeiro, vai che falar sempre español. Sí, e ti sabes que che van a falar español, vai che falar español igual. Como en plan, de igual lo que dejas así, estás sendo unha diglóxica de mierda. A mentira da imposición do galego vese todos os días. Entón, eu estou de acordo con que é necesario, o sea, non un decilo así, pero é necesario impoñer o galego. Sí, sí, sí. Estamos nun país non que hai unha lingua discriminada, evidentemente hai que impoñer o galego por norma, non queda outra. Porque o castelán ven que non lo impoñen. Non hai un só galego falante, ti sabes falar castelán perfectamente. Pero moitos castelán falantes deste país non saben falar galego. Na miña puta vida conocín a xente que fale gallego sempre, que non sepa falar español, e xente que fala español non sabe falar gallego, bueno, nunca, o sea... Si, e aparte, en plan, eso de impoñer tamén me dá así moita risa, e así, porque como en plan, ai, tal, non hai que poner tal, poner gallego tal, non sei que, a dilusionar así... este estado de mente da xente que pensa que a súa decisión, que é como en plan a miña superliberdade, tal, non sei que, sí. que se abstrae do seu contexto social, é como en plan a miña, é isto o que quero facer eu, tal, non sei que, non, o sea, o que queres facer ti é o cúmulo de todo o teu contexto histórico, do teu contexto personal, de moitas cousas, é como en plan isto o que quero facer ou non, queres facer ti é o menos que te enseñaron toda a túa puta vida, o sea, non faz nada ti, o sea, que faz facer ti? Sí. Vai lá, tes recomendacións, sí, bueno. Recomendo a conta de Twitter a Javier Balea, moito divertida, moito graciosa, a mí gusta moito, se usegía, a mí gusta. Fala de Filloa, sobre todo. Fala de Filloa. @ Javier Balea, diversión asegurada. Diversión asegurada. E despois, bueno, pois canles como o do aquele, este, que sí. Non sei como é. Non sei como, ajo, si, aquel, ajo, non sei como é. Un chico que bailar e cantar motos bien y esas cosas. No, baila poquitos ben. Poquitos? A mí, juntar no otro moto, baila poquitos ben. Ti rebolaches bastante. Eu rebola motos, pero baila poquitos ben. Poquitos. Cantaba más ou menos, porque pon motos a todo túnel, e así en la web. Bueno, penso que xa más ou menos da pon vídeo así ao xeito, ¿no? Penso que sí. ¡Jamás otras! ¡Jamás! ¡Amores! Non te sabes, non? Non sei como é, como faz? Non sei, pon a lengua e chupa baixo.